proceso de cambio non valen presuizos, non valen liortas persoales, que é un dos grandes problemas que tivo os movimentos políticos neste país, e un pouco nesa liña van estes textos. E din: podo confesar, mais non, debo confesar, sentirme lonxe das palabras que formaron este país, por artificial e convulso. Debo renunciar e renuncio, xa dende este verso, ao nós, con palabras caladas, minúsculas, que forzamos nós a sermos servos dun ideal alleo. Debo, como obriga, sentirme o eu quen de marcar a diferenza, porque non me serve o berro infantil que nos divide, baixo unha mesma ansia. Ese nós de siglas abruptas, verquidas como verdades absolutas sobre os alicerces da disputa. Non me serve e renuncio, porque os meus intereses fora de mí son os de todo un pobo. Escribo versos para un hoxe, ao que preferiría non pertencer, mais pertenzo. Escribo estes versos porque son quen de amar, incluso coas armas que destruen todo sentimento, pois tamén eu son fillo desta terra. Escribo porque hoxe, no aquí, dispoñemos desoutras armas para destruir e construir novamente. Escribo, máis mal que ben, e cun cento de dúbidas, pero escribo por e para este tempo, este lugar, que é tan meu como son os defectos, os erros que utilicei para construílo. Escribo por e para esa verdade que está en nós, en cada paso que se abre camiño para cubrir as demandas do proletario que berra nas rúas de Vigo nestes días. Escribo coas balas dese máis cedo que tarde, sen repouso, porque nos versos, nestes versos, está a miña verdade redentora. E sen máis pretensión que a de ser eu mesmo, comezarei, se comigo estades, hoxe, aquí, unha revolución. Unha loita sen palabras para reflexionar sobre canto nos rodea, con todas as armas dispoñibles, ou coa nudeza das mans, e até sen elas. Porque temos todos os motivos, e un só, para verter o sangue do mundo todo sobre esta terra, o de ser nós mesmas. Moitas gracias.